Máis de 40 hectáreas de monte arrasadas polas lapas no que é o primeiro gran incendio forestal do verán na comarca do Salnés. O lume comezou na medianoite na parroquia de Xil, en Meaño. Que tal? Moi boa noite. O forte vento dificultou as tarefas de extinción durante toda a xornada. De seguido ampliamos esta e outras informacións, antes titulares. O exalcalde de Catoira terá que devolver máis de 20.000 euros ao Concello por cobros irregulares e o fallo do Tribunal de Contas dado a coñecer polo actual goberno catoirense. Luz verde á conversión da vía de altas prestacións Brión-Noia en autovía. A Xunta vén de licitar as obras por un importe de 11,2 millóns de euros. Os feirantes comezan a montar as atraccións no recheo portuario de Ribeira. Fan no en medio dunha nova polémica, esta vez no seo do propio goberno municipal. Nova manifestación contra as touradas en Pontevedra. Está convocada para o vindeiro 9 de agosto, coincidindo coa feira taurina das festas da Peregrina. A Guiño dedicará o vindeiro 10 de agosto a exaltar a navalla. O prezo da ración manterase nos 13 euros. Estamos nas novas do día, comezamos. O Salnés pendente do primeiro gran incendio forestal do verán. O lume iniciouse na medianoite na parroquia de Xil, en Meaño, na parte alta do coñecido como Monte da Queimada. A media tarde, a Consellería do Medio Rural informaba de que a superficie afectada polas lapas acadaba xa as 40 hectáreas. A pesares dos esforzos dos medios de extinción despregados na zona, o vento dificultou durante toda a xornada as tarefas de extinción. De feito, aínda que inicialmente se deu por controlado ao redor das 4 da mañá, as fortes rachas de vento do nordés provocaron que se reactivara. A pesares da importante extensión do incendio, en ningún momento houbo vivendas afectadas. Sobre o terreo traballaron 5 axentes, 6 brigadas, 10 motobombas, 3 palas e 4 unidades técnicas de apoio. Estamos na zona que se denomina Monte da Queimada, é unha zona de alta densidade de vegetación, sobre todo variedades eucaliptos e pinos. O lume iniciouse na parte da riba da ladera, na cima, co cal era moi vistoso. Ayer había moito vento, as llamaradas eran bastante grandes e daba moitísima impresión e daba incertidumbre porque non sabíamos hacia onde se iba a desplazar. Hoxe está controlado, totalmente controlado, non está extinguido e, bueno, resaltar que non existe núcleo de población cercano, entón non hai perigo nin para as persoas nin para as viviendas. O exalcalde de Catoira, o socialista Alberto García, terá que devolver máis de 20.000 euros ao Concello catoirense por cobros irregulares cando era rexedor. Así o decretou a sección de enxuizamento do Tribunal de Contas. A sala cualifica a conduta de García como gravemente neglixente e culposa por asegurar recibir un salario encuberto incompatible coa súa pensión. Ademais, considera que o socialista foi responsable único desta situación. No seu fallo, o Tribunal de Contas considera probado que Alberto García percibía contías de maneira periódica en concepto de asistencias e dietas. Cobraba 75 euros por asistencia ao Concello tantos días hábiles como os inhábiles. A sala destaca que García non puido xustificar a razón de asistir ao recinto nos días festivos e tampouco ofrecer proba algunha convincente da veracidade de cada unha das asistencias. Pro actual alcalde, o nacionalista Xoán Castaño, que deu a coñecer este fallo, a sentenza é demoledora e supón unha vitoria, dixo, pros intereses de Catoira. Precisamente foi o Concello quen formalizou a denuncia contra Alberto García, exercendo, segundo explicou o actual rexedor, o dereito e deber de coidar a súa economía. Ademais, Castaño interpreta que este fallo do tribunal demostra a corrupción do anterior mandato, cunha xestión das arcas municipais que considera neglixente. Así asegura que o Concello estivo ao borde da bancarrota. En Pontevedra, nova movilización das traballadoras do Servizo de Cociña do Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez. Esta mañá manifestáronse para protestar contra o despido de 2 compañeiras. Sí, un paso máis, porque dende que empezamos coas protestas mellorar non mellorou nada e ao revés, empeorou porque hubo 2 despidos. Fai 15-20 días hubo 2 despidos de 2 cociñeiras
e as condicións das compañeiras de cociña pois son pésimas, porque agora deixan unha sola de mañán os fins de semana e unha sola de tarde os fins de semana e os festivos. A temperatura da cociña, elas morren aí dentro porque están a 30 e tantos grados, casi 40 veces. Eso é horrible traballar a esas condicións. E máis o traballo que fan, que lóxicamente moito máis do que tendrían que facer. Do Servizo de Cociña encárgase a Empresas, Servicios, Personas e Salud do Grupo Quirón. O cadro de persoal denuncia que non se puxeron en contacto con elas dende a última reunión celebrada a principios do mes de xuño, tan só para comunicar o despido das dúas traballadoras, que ademais realizaron por videoconferencia. Actualmente hai 4 persoas contratadas no Servizo de Cociña do Centro Pontevedrés. Unha delas está de baixa e hai 2 contratadas que xa estaban vinculadas antes dos despedimentos. Se esta manifestación non consegue ningunha reacción por parte da empresa, as traballadoras analizarán as seguintes medidas a tomar. Luz verde a conversión da vía de altas prestacións Brión-Noia en autovía. A Xunta vende licitar as obras por un importe de 11,2 millóns de euros. Dá resposta así a unha bella reivindicación da comarca para seguir mellorando as comunicacións con Santiago, beneficiando unha poboación próxima aos 160.000 habitantes. A Xunta dá un paso máis para a vertebración das comarcas de Muros e Noia con Santiago coa licitación por un importe de 11,2 millóns de euros das obras de conversión da vía de altas prestacións Brión-Noia en autovía. Neste caso, a actuación afectará un tramo de aproximadamente 5 kilómetros entre os concellos de Brión e Rois, no treito comprendido entre Brión e o enlace de Urdilde. A licitación das obras dá continuidade á aprobación no mes de febreiro do proxecto de trazado do desdobramento do corredor entre o remate da autovía Santiago-Brión ata o inicio do tramo Martelo-Noia, cun investimento estimado que supera os 29 millóns de euros. As empresas poderán presentar as súas ofertas ata o 12 de setembro. O prazo de execución das obras estímase en 18 meses. E primeiros pasos da Xunta de Galicia cara a ampliación do Centro de Saúde de Baltar en Portonovo. O Goberno Autonómico deu luz verde á licitación da redacción do proxecto. Así, o Executivo destinará máis de 392.000 euros á redacción do proxecto básico e de execución e dirección de obra e outros 5,2 millóns para a posta en marcha dos traballos. A intervención contempla a demolición da parte antiga do ambulatorio para ampliar o edificio cun novo volume que constará de planta baixa, 2 pisos e soto para instalacións. A superficie será de máis de 3.000 metros cadrados, que se sumarán aos 1.200 actuais. O novo centro de saúde contará con 10 consultas de medicina, unha máis que na actualidade, 9 de enfermaría e unha sala polivalente. Tamén terá unha consulta de farmacia, de nutricionista e salas de técnicas, toma de mostras, cirurxía menor, polivalente, ecografía e de tratamentos ou urxencias. En canto á área de pediatría, contará con 3 consultas, 3 de enfermaría e unha sala de lactancia. Tamén haberá unha consulta de matrona e unha nova sala de educación para a saúde. Ademais, ampliaránse os espazos do PAC, que pasará a contar con 3 consultas de medicina e enfermaría. 5,2 para renovación do centro de Baltar, que vai incrementar un 40% a súa superficie, e un PAC atende a casi 22.000 pacientes, moitos máis, ademais, na época do Brao, e con estes 5,2 millóns de euros o que faremos é, nesta ampliación e mellora, sumar unha nova consulta de medicina familiar, unha consulta de nutricionista, incorporar unha nova matrona, unha sala de educación para a saúde e triplicar as consultas médicas, os espacios de consulta médica no PAC, que pasarán de un espacio a 3 espacios e, ademais, haberá espacios para realizar ecografías e cirurxías menores neste PAC. A ampliación da planta de Ourobesa no Concello de Valga é un proxecto industrial estratéxico para Galicia. Así foi declarado pola Xunta. A obra suporá un investimento de 51,7 millóns de euros e a creación dun 100 de empregos directos. As novas instalacións destinaránse á fabricación de vehículos especiais de todo o terreo para uso militar ou industrial e ocuparán unha superficie de máis de 100.000 metros cadrados. A previsión é que as novas instalacións estean en funcionamento en 2029.
Estou falando de Urovesa, que é provedora das Forzas Armadas de España e de moitos países ata 30 dende o ano 1984. Por tanto, hoxe o que acordamos foi declarar PIE, Proxecto Industrial Estratégico, a ampliación da planta de Urovesa no concello de Pontevedrés de Valga. A ampliación vai supoñer un investimento por parte da empresa de 52 millóns de euros, máis de 100.000 metros cuadrados a maiores, destinados á fabricación, basicamente, de todoterreos e de vehículos para uso militar e tamén emerxencias, por exemplo, vehículos antiincendios. As obras de mellora da estrada de Tomeza en Pontevedra comezarán na vindeira primavera. Así o anunciaron esta mañá representantes da Deputación de Pontevedra e do Concello nunha visita que realizaron sobre o terreo. Unas obras que son fruto de la colaboración, la leal colaboración que hay entre la Diputación de Pontevedra y el Concello de Pontevedra, de la que yo estoy realmente orgulloso. Todos sabemos que el entorno de Tomeza tenía unas enormes dificultades y más si vamos viendo cómo está creciendo el Camino de Santiago, cómo va creciendo ese camino portugués, esa ruta portuguesa del Camino de Santiago, y en esta zona necesitaba este proxecto e esta mejora. É obvio que esta é unha obra moi desexada, que levamos esperando moito tempo e que por fin pensamos que xa vai sair definitivamente adiante. Son 2,5 km de obras onde poñemos en marcha o que é o modelo que tanto leva posto en marcha o Concello de Pontevedra, e neste proxecto se ve claramente que bascula ou que prima a accesibilidade e que prima sobre todo a seguridade viaria. Está previsto que este xoves o Goberno provincial aprobe o expediente para contratar a reforma cun investimento de máis de 1,7 millóns de euros. As obras mellorarán de xeito integral os primeiros 2.500 metros desta estrada provincial o Marco Tomeza-Figueirido. A Deputación encargarase de financiar o 80% da actuación, con preto de 1,4 millóns de euros, mentres que o Concello de Pontevedra chegará o 20% restante de fondos propios. Segundo os primeiros cálculos, a obra será adxudicada no mes de decembro, pero as unidades da zona obrigarán a aprazar o inicio dos traballos ata a primavera. A actuación vai dirixida á renovación do firme existente e á creación dunha senda peonil. Cabe destacar que nesta estrada, que forma parte do camiño portugués cara a Santiago de Compostela, actualmente non existen beiravías nin espazos axeitados para que as persoas transiten con seguridade. O proxecto dotará a vía de 2 carrís e unha senda peonil de 2,5 metros de ancho mínimo na marxe esquerda. Tamén haberá unha separación entre senda e calzada e unha cuneta de ancho variable. Ademais, en 2 tramos faránse 2 plataformas elevadas como zonas de convivencia de peóns e vehículos, sempre con prioridade peonil. Os feirantes comezaban esta mañá a instalar as súas atraccións no recheo portuario de Ribeira. Facíano aínda a espera dun novo permiso que reducirá o paso de seguridade ata os 2,5 metros. O aspecto que presenta o recheo portuario de Ribeira, prácticamente baleiro, non é o habitual na véspera do comezo das festas de verán. Os problemas para conseguir a autorización de portos, sumados á enésima polémica xurdida esta semana, retrasaron a instalación das atraccións ata a última hora. Algúns dos feirantes rexeitaban a reorganización dos postos, que supoñía a obriga de deixar un paso de seguridade para garantir a actividade portuaria, cuestión que tentou amañar o tenente alcalde Vicente Mariño tras unha conversa informal coa conselleira do Mar. Algo que non sentou nada ben ao concelleiro de Festexos, que ostenta as competencias e asumía a toda agora as negociacións con portos. Nos entendemos que van a acabar montando sin ningún tipo de problema. Ahora ben, hai cousas que hai que ser un pouco serios. Cando os técnicos municipales fan un traballo, cando o propio concelleiro de Mar di que o primeiro son os mariñeiros e que temos que velar por eles, nós entendemos que o traballo que se fixo hai que traer un respeto e non salir a vender fume. De feito, por ter unha reunión comendo percebes, non me parece ni medio serio que alguén salga a botar por terra todo o traballo que fixeron tanto os técnicos como os traballadores municipales. A este respecto, o edil de Festexos quixo poñer en valor o traballo dos técnicos municipais que conseguiron sacar adiante un plan para montar as atraccións nunha superficie de 17.000 metros cadrados, moi superior á autorizada inicialmente por Portos de Galicia. O traballo que se fixo xa é, na miña opinión, impresionante, porque hai que recordar
que non nos deixaban facer nada de valla para dentro. E agora se pode facer casi todo, a excepción de 3 metros pegados ao mar. Polo tanto, hai que ser un pouco respetuoso co traballo da xente. Eu non digo, a min, personalmente, se un é dun partido ou doutro e quere facer política, a mí non me parece que sea este o tema para facelo. Están xogando con ilusións ao final e non ten moito sentido. Porque se hai un permiso e lle estás dicindo á xente que ten que vir a montar, que non monte, porque lles vas a conseguir outro, están esperando, porque non saben onde colocar as atraccións. Polo tanto, non é a miña concejalía, que si ten unha autorización a que está facendo que se retrase un montaje. Non é a alcaldía tampouco, porque nin o alcalde, nin o concelleiro de festejos saliron a decir nada. Saleu un teniente de alcalde que por decisión propia, na festa do Percebe, falou unha conselleira, a conselleira díxolle que lle iba a dar permiso. Á espera de que Portos responda a esa solicitude de reducir o paso de seguridade, os feirantes seguen coa montaxe segundo o plan de seguridade inicial, posto que dispoñen de moi poucas horas antes do inicio dunhas celebracións este ano marcadas pola polémica. O desacordo no seo do Goberno Municipal de Ribeira quedou patente tamén no pleno ordinario celebrado este luns. Os concelleiros do PBBI aliñáronse co PP votando en contra da proposta de modificación das bases de execución do orzamento para incrementar as axudas a entidades sociais e sen ánimo de lucro. A concelleira de Facenda foi a encargada de explicar os motivos que levaron o PBBI a votar en contra da proposta dos seus socios de goberno. A modificación desta partida suporía un incremento do 16%, incumprindo o límite de gasto e, polo tanto, a normativa en materia fiscal. Sabe que ven este punto a pleno sin ter consenso dentro do propio equipo do goberno local. E vamos a detallar por qué. Señores, recentemente, poucos meses, viñamos de aprobar un plan económico financiero para cumprir a normativa que nos manda o Estado. Sabemos que temos establecido un límite de gasto do incremento con respecto ao ano pasado do 3,2%. Pois ben, aquí hoxe encima da mesa temos que as cuantías destinadas a subvencións para este tipo de entidades pasan do ano 24 de 302.000 euros a 353.000. Estamos falando de un incremento superior ao 16%. Isto non é ter rigor cos cartos públicos. Non é este o primeiro nin o único motivo de discrepancia do PBBI en materia de subvencións. Os edis do Partido Barbanza Independente amosaron a súa disconformidade coa axuda de 18.000 euros concedida o pasado ano ao Festival Mares da Fin do Mundo. Alegan a escasa rendibilidade que supuxo a celebración desta actividade para a Ribeira, así como diversos aspectos que consideran excesivos na xustificación do gasto. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. Touradas fora de Pontevedra volve convocar a cidadanía para manifestarse contra a feira taurina que se celebra cada ano polas festas da Peregrina. A movilización será este ano o vindeiro 9 de agosto. A marcha comezará ás 8:30 da tarde con saída dende a Praza da Peregrina. Este ano colaboran na convocatoria a Irmandade Antiespecista de Pontevedra, Loita Raposa, Aga e o Santuario Bacaloura. É importantísimo facer un chamamento a toda a xente de Pontevedra. En Pontevedra é unha cidade antitaurina claramente. A maioría da xente que ven as touradas que hai en Pontevedra hai xente de fora. É a única plaza que queda en Galicia, hai xente de fora que ven. Entón pedimos a toda a xente de Pontevedra que por favor saia á rúa con nós para demostrar que somos moitas e berrar ben forte que estamos en contra das touradas. Pedimos un esforzo para os animais non teñen voz e precisamos da voz de todo o mundo para poñerla.
Máis de 52.000 bonos descargados e máis de 700 establecementos inscritos. Son datos que deixa o bono peixe nas súas primeiras 24 horas en activo e que ofreceu esta mañá a conselleira do Mar nunha visita a unha das peixerías adheridas en Pontevedra. Segundo Marta Villaverde, durante o luns o consumo foi tímido, tendo en conta que se trata dun día sen actividade para moitos establecementos, xa que non hai peixe nas lonxas polo descanso semanal da frota. Así as cousas, a previsión é que se intensifique o uso dos bonos nos vindeiros días. Recordemos que o bono peixe ofrece un desconto do 25% ata un máximo de 5 euros semanais nas compras de peixe e mariscos frescos. A medida estará vixente ata dentro de 10 semanas. Para financiar esta iniciativa, a Xunta de Galicia mobilizou 2,5 millóns de euros. Estamos vendo, bueno, como está colléndose con moi boa recepción por parte dos consumidores. Xa levamos máis de 52.000 descargas de bonos e, bueno, tamén vai a bo ritmo as adhesións dos establecementos. Bueno, é unha clara aposta da Consellería do Mar, da Xunta de Galicia, do Goberno galego, por fomentar este tipo de campañas específicas para o consumo de peixe, para o fomento do consumo, e esperamos que, bueno, que sexa unha forma de facilitar aos galegos ese acceso a este produto tan esencial como é o peixe nas nosas dietas. Si se precisan esas medidas. Estas penso que moitas máis. O que comentaba o compañeiro, penso que o peixe ahora mismo está moi caro, o sea, cada vez estamos tendo máis demanda de peixe e non tanto peixe nas lonjas. Cada vez hai menos barcos, hai menos xente que se queira dedicar ao mar e ben pouco peixe, e iso que produce subidas constantemente. Penso que a Consellería estuvo mirando a reducir o IVA do peixe xa de 2 ou 3 anos para cá, e creo que sería unha boa solución, porque é un produto de primeira necesidade. Creo que o IVA debería ser un IVA reducido. A directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, visitou esta mañá o minicampamento Experiencia en Corrubedo, que se está a desenvolver no camping Fraga Balada, en Porto do Son. Na actividade participan 20 nenos chegados dende diferentes localidades de toda Galicia, de idades comprendidas entre os 9 e os 12 anos. A directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, visitou esta mañá en Porto do Son os 20 nenos e nenas de idades comprendidas entre os 9 e os 12 anos que participan nun dos minicampamentos organizados pola Xunta, que se está a desenvolver no camping Fraga Balada, baixo lema Experiencia en Corrubedo. Temos a 20 nenos que veñen de toda Galicia para desfrutar das actividades que ya teñen aquí preparadas no camping e na comarca. E estes minicampamentos son para nenos de entre 9 e 12 anos e duran menos do habitual, non son 5 días simplemente, non son como os campamentos habituais que duran entre 8 e 10 e nada, estamos moi contentos de visitalos para ver que actividades están realizando e comprobar que o pasan fenomenal. Durante 5 días os nenos desenvolven todo tipo de actividades relacionadas co medio natural. Aquí estamos orgullosos, non, e super contentos de que poder contar con estas instalacións e poder realizar este tipo de campamento aquí nesta zona, aquí no Porto do Son, onde tamén temos un campamento propio da Xunta de Galicia, o Virxe de Loreto. Creemos que é un sitio ideal para que os nenos coñezan a contorna, as praias, todo o noso patrimonio cultural e patrimonial que contamos nesta zona, e é un recurso tamén para que os nosos nenos e nenas galegas coñezan a súa terra. A cifra de participantes nestes minicampamentos está incluída nas máis de 11.600 prazas que a Xunta ofrece este verán, récord de oferta. A campaña de verán da Xunta volve a bater un récord de prazas, convertíndose tamén na campaña de verán máis grande de toda España, e estamos moi orgullosos, non, de poder sacala adiante, sobre todo non só porque ofreza un recurso de ocio saludable para os nosos nenos e nenas, sino tamén que ofrece un recurso de conciliación para todas as familias. A campaña especial de doazón de sangue deste verán recalará en varios puntos de Ribeira esta fin de semana. Dende o Concello animan os ribeirenses a facer gala da súa solidariedade, tal e como amosaron o pasado ano cunha taxa de doazóns 9 puntos por riba da media galega. Ribeira, Guiño e Palmeira serán os puntos ata onde se desprace a unidade móvil de doazón de sangue esta fin de semana, no marco da campaña especial de verán. Pois imos a habilitar a doación de sangre para o venres 1 de agosto de 10:15 a 14 horas e de 16:15 a 21 horas na Plaza do Concello, o sábado 2 de agosto de 10:15 a 14:30
tamén na Plaza do Concello, en Aguiño, o luns 4 de agosto de 16:15 a 21 horas, e en Palmeira, no Peirao, o luns 18 de agosto de 16 horas a 18 horas. Dende o Concello de Ribeira fan un chamamento á cidadanía para que se achegue a doar, confirmando a tendencia alza rexistrada durante o pasado ano, que pechou cunha taxa de 48 doazóns por 1000 habitantes. Facemos gala de ter unha das poboacións máis solidarias de toda Galicia. Na nosa poboación, o ano pasado, donaron un total de 1.297 persoas, que supón unha tasa de donacións de 48 persoas por cada 1000 habitantes, que 5 puntos superior á media da provincia e 9 puntos superior á media de Galicia. Para realizar as doazóns deben permanecer en xaxún durante 2 horas antes como mínimo. Tamén é necesario levar o DNI ou outro documento acreditativo da medicación que están a tomar. Aínda coa resaca da festa do Percebe, Aguiño prepárase para vivir outra exaltación gastronómica dun dos seus produtos máis prezados, a navalla. Será o domingo 10 de agosto na explanada do Porto. A Comisión de Festas de Aguiño asumiu a organización da Festa da Navalla, que se celebrará o próximo 10 de agosto na parroquia ribeirense. O prezo da ración será de 13 euros, que conseguiu manterse grazas ao acordo acadado coa Confraría de Aguiño, posto que nesta primeira quincena de agosto a cotización do marisco tende a dispararse. Agradecer aos navalleiros que ese día vanos a facer o día viernes, día 8, van ir ao mar só para coller o produto para a festa. E nós, como a Comisión de Festas, vanos a facer un precio especial, que ahora mismo leva o precio a navalla, que siga así, pero para nós hai un precio especial. Entón, teño que dicir que é que é maravilloso. E a nosa intención era volver a facer esta festa un pouco máis grande. Tuve aí un pequeno bache, vamos a levantar, estamos metendo moita publicidade, estamos metendo por todos os lados, e vamos a intentar que isto tal. A parte das navallas, temos intención de facer sardiñas asadas. Estamos falando que se van a coller sobre 450 kilos de navalla, máis ou menos aproximado. Hai que agradecerlle aos navalleros de Aguiño, porque estes precios, como acaba de falar o presidente das festas, levan uns precios moi altos. Estamos falando que a navalla a día de hoxe está a 22 euros o kilo. É un precio moi alto. Pero chegaron a un acordo co presidente para que se poda facer esta festa. O Concello de Ribeira colabora na organización cunha achega económica que agarda incrementar en vindeiras edicións. Estes cartos que son recaudados na festa son para facer a festa da Virgen do Carme de Aguiño, que é a nosa festa máis popular que temos. Tamén a do Percebe e a da Navalla, pero é a nosa festa do Carme, a nosa festa dos mariñeiros. Desde a Concejalía do Mar tamén se fai un aporte económico de 4.000 euros para que se poda axudar. Esperemos que no próximo ano que se poda aumentar un pouco máis esta partida, porque é unha partida bastante baixa para a festa que é. Hai outras partidas, outras subvencións máis altas, por iso temos que chegar a un nivel máis alto esta festa. A exaltación gastronómica contará tamén con animación musical cun grupo contratado polo Concello. Seguimos en Ribeira, xa que o Concello vende desvelar o nome da persoa encargada de dar o pregón das festas do verán da localidade, que se desenvolverán dende mañá mércores 30 de xullo ata o domingo 3 de agosto. Trátase do músico local Toñito de Poi, un dos membros do coñecido grupo Heredeiros da Cruz. O polifacético artista nado na parroquia de Castiñeiras encargarase de dar o disparo de saída a festexo 9:30 da noite dende o balcón do novo edificio do Concello. De seguro será un discurso cheo de emoción, humor e, sobre todo, moita retranca. É todo preparado en Noia para acoller unha nova edición do Festival Internacional de Arpa, o festival único de todo o noroeste peninsular, dedicado en exclusiva a este instrumento, desenvolverase dende mañá mércores 30 de xullo ata o sábado 2 de agosto. Na primeira xornada actuará a 7 da tarde na Igrexa de Santa María Nova a recoñecida intérprete galega Alba Barreiro, e a continuación terá lugar na Praza do Curro unha gran foliada de benvida aberta á veciñanza, na que se renderá homenaxe
homenaxe a Emilio Cao. No resto de días pasarán polo escenario arpistas de primeiro nivel, chegados non só de Galicia, senón tamén de Andalucía, Bretaña, Colombia, Escocia, Italia, País Vasco ou Valencia. O Festival Internacional de Arpa Vila de Noia está organizado por Nalgures Producións e conta co apoio institucional do Concello, a Xunta de Galicia, a través da Axencia Turismo de Galicia no marco dos concertos do Xacobeo e de Acción Cultural Española, ademais da colaboración da Deputación da Coruña. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade da xornada. A información volve mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.